Ola a todos, hoxe estou entusiasmada porque o alalá que desver esta noite ten un torn, un color e un sabor completamente distinto a todos os alalás que vistes hasta agora. Estamos na que chaman a Cidade da Alegría, que é, como é coñecida, Salvador de Bahía. Foi a primeira capital que tivo este maravilloso país que é Brasil. Ata aquí chegaron os primeiros colonos portugueses e tamén milleiros de escravos que eran traídos desde África para traballar nas plantacións de azucre. Cando rematou a escravitude africana, comezou a outra escravitude, a da emigración. E aí é donde entramos os galegos. Chegamos aquí a partir de finais do século XIX e utilizando sempre ese mecanismo chamado cadeas migratorias. É dicir, que un familiar chamaba a outro familiar, un veciño chamaba a outro veciño, e normalmente era para traballar en negocios relacionados coa alimentación e ca bebida. Este é o caso, por exemplo, da familia Cima ou da familia de Tina Leiro, a quen imos coñecer esta noite que nos van explicar estupendamente. A eles foilles ben, pero tamén houve galegos aos que non lles foi tan ben. E tamén queremos coñecer esa outra cara da realidade, porque esta é unha cidade de contrastes, de alegría e de miseria, de ricos e de pobres. É unha cidade de mesturas, de linguas, de cores, de músicas. E falando de músicas, aquí igual soa unha samba que un pasodoble, que unha muiñeira. Así que se queredes descubrir Bahía, non tendes máis, como sempre, que seguir o fío conductor da gaita. Se vides, ides quedar pasmadiños. Brasil, meu Brasil, brasileiro, mulato enzoneiro, vou cantar-te nos meus versos. Brasil, samba que dá bamboleio. Pintarvos a Bahía tal e como é vai non ser moi difícil, porque cando un chega aquí, sabe de contado que vai precisar todos os sentidos. As cores, os sabores, os olores, todo forma parte xa das primeiras sensacións. Todo é moi intenso, como se a cidade estivera envolta cunha enerxía especial. Debe ser iso que eles chaman axé. Esa forza de Salvador de Bahía notarán tamén os miles de galegos que chegaron aquí desde finais do século XIX. Viñan para traballar, case todos na hostelería ou na alimentación, no seco ou no mollado, como din aquí. O caso é que os que viñan ían chamando por outros, e así foron chegando máis e máis. Aínda hoxe, o 90% dos emigrantes da Bahía son galegos, e a maioría de Pontevedra. Todos traían os mesmos soños e as mesmas penas, pero que hai mellor para as dores da alma que a música? A música que os achegaba a terra e que conseguiron manter con agrupacións como Caballeros de Santiago ou a Asociación Riotea. Outros, como os celtas, formaron grupos familiares e mesmo se crearon escolas como a Edace, onde dúcias de rapaces seguen bailando ca música que sementaron os avós. Claro que tamén é certo que na terra fértil do Brasil todo prende e medra e acaba por adaptarse á perfección. Así vanse formando curiosas misturas como a galego-baiana, feita de sentimentos a medio camiño entre a alegría e a saudade, entre a nosa morriña e o seu axé, entre a samba e a muiñeira. Xa vos dixemos que é complicado pintarvos Bahía, porque na súa esencia, na súa historia, hai moitas cores. Unha das primeiras é a cor negra, a cor dos escravos. Na época colonial, milleiros de africanos foron arrancados da súa terra e obrigados a traballar nas inmensas plantacións de azucre. Aquí, no barrio do Pelouriño, eran vendidos e tamén golpeados co látigo cando incomodaban os amos.
Por iso estas rúas quedaron impregnadas das bauas africanas, das súas feridas, pero tamén das súas crenzas, da religión, das súas comidas, da música e dos seus bailes. Na marcha do zapateiro eu encontrei día a morena máis frágil da Bahía. Todo iso ainda permanece na Bahía. E ainda que a escravitude rematou xa a finais do século XIX, a historia de Salvador seguiu pintándose con cores que chegaban do outro lado do océano. Os barcos xa non viñan cargados de escravos, senón de emigrantes. E chegaron por milleiros, así que nas rúas do Pelouriño comezaron a escoitarse novas linguas, apareceron novas culturas e xeitos diferentes de entender a vida. Entre eles o xeito dos galegos que traían poucas pertenzas, entre elas moito medo, moitos soños e moita ansia por atopar un futuro mellor. Estamos na, digamos, no centro histórico, non? No centro antigo, do que era a ciudad antigua, sí. A primeira ciudad. Xusto un ano despois de se fundar a ciudad, pois xa viñeron os esclavos para aquí. Hasta que no 888 se libertaron, non? Libertaron os esclavos de África, pero despois apareceu o que comentábamos antes tamén a outra escravitude, entre comillas, que sería a emigración, a nosa. Sí. Ela pon cara da nosa porque Tina é filla e neta de galegos que naciches aquí xa na Bahía. Xa nacín aquí. Sorpréndeme moito que falas moi ben o galego. Pois de irala desde pequena. Sí, porque... Son unha galleguista, ademais. Galego e brasileiro mestúranse moi ben, entón acabanse... Son linguas irmán, non? Contaxiando. Portugués, sí. Imagínate que o meu abuelo Aurelio veu con 12 anos. Que podía querer un nino de 12 anos que saliu de Moscoso? Aqueles nenos que viñan con 12 anos, moitos volvían a casarse. Normalmente, como o abuelo pasou así, cos dous abuelos. Iban a España a casarse, despois volvían. Sí, e deixaban a familia lá porque non a podían traer, non tiñan onde vivir. Pero que curioso, eso era porque non se integraban ben na Bahía? As dúas cousas. Primeiro, houve un problema de integración porque eran os pobres, eran os que viñan a currar e a ganar a vida, eran aqueles que vendían ao pan. A moza ben da sociedade que estudiou e que ten un pai rico que ten cana de azúcar ou algodón ou tal, ni siquiera falaba co galego da padaría, porque traballaban por casa e comida. Vivían no sitio do traballo. Meu abuelo de primeira chegou a dormir ao fundo da panadería, encima dos sacos. Chegaban a vestir, calzaban sacos de madeira e chegaban a vestir sacos de fariña. Non tiñan nada, de nada, de nada. Ei medir para o Brasil, aunque non gane dinheiro, para que digan as bola e ven un brasileiro. Oa, oe, esto é para quem é, amar a quem non mea, mas é surra contra a maré. Oa, oe, esto é para quem é, amar a quem non mea, mas é surra contra a maré. Que vos inculcaron? Estamos falando dos teus pais, dos teus avós, familias que levades aquí xa varias xeracións. Que vos inculcaron eles? Que aínda conservedes? Porque imagino que se conservarán moitas cousas, pero hai unha esencia. Non sei se me crees, pero eu teño morriña. Eu teño morriña. Eu saio de Galicia chorando. Sempre, todas as veces que vou lá. Meu pai inculcoume un amor a Galicia, era un galeguista, encantaba. Meu pai, nun tempo que non se podía falar galego, non? E nin estudiaban galego nas escuelas. El sempre lle encantou cantar en galego, contar cousas en galego, un chiste en galego, de levarnos a nós desde pequenos, e nós, de levarnos xa os nosos fillos desde pequenos. Somos todos na casa gallegos. Esta ribeirana nova, esta nova ribeirana, esta ribeirana nova, trouxe na eu da montaña. As emocións e o amor pola súa terra que os emigrantes lle transmitiron aos seus descendentes é algo case máxico. Ou non vos parece máxico que uns nenos nun teatro dun lonxano lugar tropical se vistan ca roupas tradicionais de Galicia? Pois todos son alumnos de Tina Leiro, que desde logo fai un traballo dificilísimo. Conseguir que prestes nenos baianos bailar e cantar en galego sexa case un acto de fé, porque moitos nunca viron Galicia, pero soñan con ela. Ese é un dos logros desta escola, e de Tina, que deste xeito mantén vivo tamén o soño do seu avó, aquel neno chamado Delmiro que un día chegou aquí desde Moscoso, tiña só 12 anos.
chegarnos a vida e o sentir dos galegos na Bahía, é imprescindible mirar arredor e intentar percibir os contrastes dos baianos. Eu sou assim, quem quiser gostar de mim, eu sou assim. Isto que vedes son favelas. Sí, tamén hai favelas en Bahía, nas que a xente vive en condicións moi difíciles. Hai pobreza, miseria, enormes carencias na educación e na sanidade, pero tamén hai xente rica e con vidas acomodadas. O curioso é que uns e outros chamanlle a cidade da alegría. Como xa vos dixemos, a influencia africana é moi forte en Bahía. O 80% da poboación é negra, pero tamén se nota a influencia indígena e, por suposto, a dos colonizadores portugueses. Aquí bailase samba, cómese moqueca, pero falan en portugués e viven co ritmo do trópico. Aquí todo é máis pausado. Sabedes como din eles? Pois é sonría, que está na Bahía. Eu deixei lá na Bahía un amor tão bom, tão bom, ioiô. Alguén me dixo que a esencia de Brasil estaba en Bahía. O vale. Resumo. Foi onde empezou todo. Claro. A primeira capital de Brasil foi Salvador. En que zona estamos? Estamos... Estamos no centro histórico de Salvador. No centro histórico de Salvador. Sí, Pelourinho, diante do convento do Carmo. Por certo, que esta é a cidade na que hai unha igrexa para cada día do ano, non é? 365. E quedanlle unha máis ainda. Pos días que son os anos bisestos, aí está. Hai unha máis. Como son os baianos? Falábamos antes, un pouco lentos. Bueno, un pouco lentos de ritmo, sí, así. Sí, sí. Van despacio. Tamén co calor que fai. Claro, é lógico, é que todo ten normal. Sí. Que máis? Pois ben, pois a xente daqui é unha xente moi receptiva cando están todos prontos a servir e están todos, bueno, o muy seu amables. Ritmo, pero son moi amables. Tamén na música, Bahía é mestura. Isto, por exemplo, é capoeira, a medio camiño entre a danza e a loita, de herdanza africana. Tocan birimbaos, pandeiros, tambores ou acordeóns, porque a súa música ten a esencia e os ritmos de moitos povos. Quizáis por iso, non foi difícil que a música galega topase o seu espacio na Bahía. E un dos grupos que tivo e ten máis sona é o Grupo dos Celtas. Foi fundado por un emigrante galego hai case 40 anos e mantívose porque durante este tempo foron entrando fillos e netos, como a Luis Fernando. O que máis me parece que mantemos aquí é o asunto da morriña. Como sempre, como en calquera parte onde haxa galego, hai a morriña. E aquí estamos, pois, nos reunimos os domingos no centros e tal. Estamos ali e xogamos o tute, a brisca, o subastado, o dominó a todo isto e acordámonos e falamos das noticias de Galicia que un ouiu, que outro mirou na televisión. Cantos gaiteiros quedan aquí? Bueno, dos que viñeran dalá? Dos que viñeron dalá, que tocan con nós, pois, cinco. E aparte deso, agora temos unha nova xeración que son máis ou menos sete ou oito que tocamos. E como crees ti que se vai a conservar? Conservarase a música galega? Eu supoño que sí. Eu penso que se podo, vou pasalo para a miña filha ou para o meu filho ou para quen sea. Pero eu penso pasar isto para quen sea, para que isto vai adiante. E como a min, supoño que outros. Tens unha filha pequeniña? Sí, sí, 5 meses. E que lle vas a explicar cando a túa filha se diga, papá, que é iso que tocas? No, xa mirou onte. Ai, sí? Onte, mentras afinaba a gaita, mirou a gaita, quedou mirando e riu, eh? Ai, sí. Sí. Non dixo gugú, pero notou que lle gustou. Non, non, pareceu-me que gustou.
nunca he ido en Galicia, nunca en mi vida he ido en Galicia, pero a mí me gustaría mucho conocerla, porque me gusta, mismo longe, me gusta mucho la Galicia. Mis abuelos son de España, son de Galicia, de Pontevedra, y el año pasado me trajeron una y estoy tocando. Ellos adoran la gaita y cuando toco en casa es una fiesta total. Soy gaucha, soy del sur de Brasil. Es bien para la Bahía para aprender una cultura de mis abuelos. Creo que es una magia realmente que nos envuelve cuando tocamos. Es muy gratificante. A chegada dos galegos a Salvador de Bahía foi especialmente importante entre 1890 e mediados do século XX. Non sabemos quen iniciou esta cadea humana, pero uns viñan reclamados polos outros, eran familiares ou veciños. Case todos eran da provincia de Pontevedra e homes, ou mellor dito, nenos, porque algún non tiña máis de 10 anos. Un daqueles nenos era este gaiteiro Manuel Cima. Foi un dos fundadores do grupo Os Celtas, o que sabe da gaita aprendero en Moscoso e trouxo para Brasil no ano 47. Traía, como a todos aqueles rapaces, moito medo e moita ilusión. Non quería traballar na terra e buscou novos camiños. Converteuse en dono de varias panaderías e confiterías, pero o primeiro negocio foi de xeados. Traballaba con 30 e tantas personas. Non eran meus empleados. Eles traballaban por conta propia. Mas nós preparábamos o sorvete, o alado, né? E eles saían com a cantimplora na cabeça vendendo. Tinha veces que quando chegavam, que faziam a feria boa, botavam arriba da mesa assim, eu quedava satisfeito. Agora, quando chovia ou qualquer coisa assim, eles vinham, às vezes não me pagavam. Mas nunca nenhum chegou me quedou a dever nada. Já. Tardavam não. Um pouco, ainda para hoje, acabar. Quando me veem, ainda gritam, pai, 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 quero um sorvetinho. Assim. Este é Liberdade, din que o maior barrio negro da América Latina. Pero foi aquí precisamente onde se instalaron centos de galegos e iso que, como xa imaginades, unha das primeiras cousas que lles chamaba a atención a baixar do barco eran os negros. Lógico, porque daquela nunha aldea de Pontevedra non é que houbera moitos. Desde logo, como di a canción, algo debían ter as baianas e a Bahía para que os galegos se adaptasen tan ben a un mundo totalmente oposto daquel do que saíran. Non tiñan tampouco moi boa idea dos galegos, non? Os galegos eran pouco todos. Mira, o italiano era galego, alemán era galego, francés era galego, árabe era galego. Eles tiñan o galego como personal ruín. Non coñecían, enfim, é como que nós viñamos... Por que pensaban que eran porque ruins? Nós viñamos para traballar, para gañar un pouco, e eles só querían traballar 8 horas, e nós traballábamos 12 ou 13 ou 14, as que facía falta. Os que viñan de lá, que máis é o que menos, viña coas costas quentes. Quer dizer, ele vinha empenhado, ou os pais necessitavam, entendeu? Porque senão não se vinha aqui. Quem é que quer largar seus pais ou sua esposa, que eu tinha casado, tinha 2 anos e meio? E despedir-se de uma mulher... Eu vim com a ideia de voltar, né? Já se traía de lá a ideia de volver. E nós já lá conversamos. Não te preocupes, que tal, enfim, eu daqui a pouco tempo volto, mando tire. Ela aguantou o tempo que nós conversamos, lá na médio. Mas depois começou a dizer, ou tivesse ou vou, ou tivesse ou vou. Claro. E eu traía para onde? Não tinha nada daquela. Não, um homem dorme numa porta de uma igreja. Mas mulher, não. Cumpriu o sonho que vinha buscando? Bueno, pois, em parte sim. Em parte sim. Tem 21 anos que não trabalho, minha filha. De que vivo? Porque trabalhei. O señor Cima pasou momentos duros, pero agora está orgulloso do que ten na Bahía e do que sente por Galicia. De feito, o seu patrimonio musical xa llo legou a Manolo Míguez, o seu xenro. Manolo chegou aquí nos anos 70, tamén desde Pontevedra. Ele é quen coida agora dos 3 tesouros do señor Cima. O primeiro, María, a muller de Manolo.
o segundo, a paixón pola gaita, e o terceiro, o enorme coñecemento sobre panaderías que seu sogro acumulou durante toda unha vida. Este sitio onde estamos, pois, chámase a Facenda Grande, e aquí foi a primeira panadería que eu tive, foi esta aquí. Chamábase San Jorge. Creo que na España non se consome tanto pan quanto se consome aquí. Para teres unha idea, eu facía por día aproximadamente 23, 25 sacos de farinha por día. Nós non vendíamos nada de iso que ten aí para vender. Nós simplemente vendíamos os pans, café, leite e manteca. Pois, esta aquí a mí me emociona vir aquí de novo, né? Eu vivía neste piso aquí, arriba, ali no segundo andar, onde ten esa placa. A miña vida era do piso para a panadería, porque quedaba aquí de frente, ¿no? Do outro lado, e da panadería para o piso. Foi miña empleada, traballou comigo. Que é isso, meu filho? Como é que está? Beleza, hein? Tudo bom? Tudo bom. Este aqui é um amigo meu. O nome dele é Jorge. Castigado. Despenteada, que maravilha, que coisa linda, que é o meu amor. Entre bancários, automóveis, ruazinha, avenida. Milhões de buzinas tocando sem cessar. O primeiro negócio de Manolo Xaoístes foi aquí, em Facenda Grande. Trouxonos ata aquí para mostrarnos o lugar, pero hai máis de 20 anos que el non vive neste barrio. Aquí chegou a ter 7 panaderías e confiterías. Agora os locais tenos alugados e todo está moi cambiado, pero Manolo sempre lle estará agradecido a este barrio humilde. Desde logo non ides a topar Facenda Grande nas guías turísticas de Bahía, pero quizáis precisamente por iso os seus habitantes souberon conservar un xeito de vida máis xenuíno, máis baiano, con exé, sen presas e mirando cara ao futuro cun sorriso. Deixamos Facenda Grande porque nos toca recoller a Rafa no instituto. Rafa é a terceira xeración desta familia de gaiteiros que comezou o señor Cima. A diferencia de seu avó e de seu pai, el posiblemente non se dedique ás panaderías, pero sí a continuar coa música. A gaita para Rafa é algo máis que melodías que viñeron de lonxe. Ten un significado moito máis profundo, que naceu desde o mesmo día no que a avó lle regalou a primeira gaita, e que foi medrando desde que toca cos celtas. É algo extraño e admirable, algo que enche de inmenso orgullo ao seu avó. Acabaredes mesturando a muiñeira ca samba? Sí, tal vez. Non estamos alá. E hai que tocar algo daqui do Brasil. Claro, porque foi unha terra que acolleu o meu pai, meus abuelos e outros gallegos, entonces hai que facer algo en troca, non? Ti soñaches, chegando a Brasil, que tiñas que volver para lá, e tes claro que vas a volver para lá. Bueno, eu nací en Galicia e eso levo no corazón a onde vaya. Vale, entonces, o meu sonho sempre foi volver a terra onde eu nací. Non sei cando, non me imaginei que fosse hoxe ou mañán ou despois. Volver cando eu estea nunha situación que eu poza volver a miña terra e quedarme ali. Rafael, di aquí teu pai que tes que marchar para España. Bueno, a ver, Se marcha, vou xunto con ele, pero a mí non me gustaría moito. Teño meus amigos aquí, xa estou acostumbrado, o clima tamén, pero creo que acostumbro. E o do clima vai ser duro, eh? Sí, salir deste calor para ir pro frío. Acontece que eu sou baiano, acontece que ela non é. Acontece que eu sou baiano, acontece que ela non é. Rafa ten o corazón dividido e os hábitos e os costumes de dous mundos separados polo océano. Vive sen presa como os baianos, pero sen pausa como os galegos. Imagina Galicia, pero vive en Salvador. Aquí ten, como el di, os amigos, cos que lle gusta ir ao shopping de Barra, un dos centros comerciais máis populares da cidade. Un lugar, como din eles, moito movimentado. Este é Daniel, un dos meus maiores amigos, desde que entrei no colexo. Pois, bueno, xa somos colegas desde pequenos. E este é Pedro, que xa o conozco desde moi pequeno mesmo. Eu e Maixel sempre somos os que xogamos máis. Así, sempre somos os que facemos máis rir, os payasos.
Son amigos fieles, están para todo, o que necesito. E eles tamén. Estamos sempre nos ajudando. É uma amizade, mesmo. Sempre firme. Já chamei pai de santo. Quizás polo feito de ser tan completamente distintos, Daniel, Pedro e Rafa compenetranse á perfección. Sempre que non lles fales de fútbol, porque Daniel é do Bahía e Pedro do Salvador, algo así como ser do Celta e do Deportivo. Daniel é máis ben de vida contemplativa, máis tranquilo. Pedro soña con ser xogador de balonmán de elite. E Rafa, pois Rafa soña con vir de cando en vez unha temporadiña a Galicia. Ollo, só unha temporadiña como cando era neno. Eu, cando iba a lá, pasaba un mes e medio. Con unha semana vivindo a lá, xa tiña amigos, xa iba a comer na casa dun, e eso, sempre me chamaban a salir. Salía 8 da mañá e só voltaba 8 da noite. Mira, eu nací aquí, son brasileiro, pero gallego tamén son. Esta é a realidade da nova xeración de galegos na Bahía, a dos rapaces fillos de migrantes que xa non pensan en volver a casa porque eles xa están na casa. Pero as referencias culturais e as raíces de seus pais e seus avós están moi presentes nas súas vidas. Na lingua que falan, por exemplo, na que misturan brasileiro, castelán e galego con toda naturalidade. Ou na música. Cando o avó de Rafa fundou os Celtas, tocaba por necesidade. A gaita era unha vía de escape pras longas horas de traballo e un xeito de permanecer conectado a Galicia. As motivacións destes novos Celtas non son iguais, pero a música segue aí como un froito máxico que prendeu no Brasil. Moema, moreno, a agua do mar que molhou, o sol da Bahía te queimou, teu corpo morena, moreno. Moema, moreno. Falábamos antes das cores da Bahía e aínda non comentamos nada do azul do mar e do sabor salgado desas ondas que tantas historias arrastraron ata estas praias. Se o mar falara, podería falarnos das épicas batallas que libraron aquí portugueses e holandeses polo control dun país inmenso e virxe. Ou quizás podería contarnos algo máis sobre a temperatura do carácter baiano. Pero se lle preguntamos a este mar polos galegos, falaríanos de barcos e de miradas tristes, e de cando hai anos se reunían aquí para tocar, e entre peza e peza aproveitaban para intercambiar noticias da terra ou recados chegados do outro lado do mar. Bueno, ti cantos anos levas aquí, Benxamín? Eu tenho 52 anos. 52 anos? 52 anos. Notas hecho moito na fala, que xa falas casi máis brasileiro que galego. 52 anos. Eu cheguei aquí joven, con 15 anos. A fortuna miña é criar un círculo de amistad fuerte, un lar, que é un fogar, e unha familia composta de mezcla. Eu galego, minha muller baiana, e tivemos os fillos do nariz grande e morenos. E por que querías traernos aquí? Ti que queres porque que vexamos? Porque quero que vos sintades o amor que esas personas que residen aí dentro teñen pola Galicia. Hai unha residencia de ancians galegos. Hai unha baranda que eles agora deben estar sentados, mirando o mar e soñando con a Galicia. A tristeza. O Hospital Español de Salvador de Bahía xa foi fundado no ano 1885. Naceu como un centro de beneficencia para dar cobertura sanitaria aos emigrantes que chegaban e aos que non conseguían sair adiante. Mesmo chegaron a pagarlle a viaxe de volta a enfermos terminais para que, alo menos, pudese morrer na casa. Esa morriña que temos os gallegos, sempre queremos voltar á nosa terra. E algúns que ten económicamente ten condicións, retornan. Outros, infelizmente, temos aquí o centro de terceira idade, xeriátrico, que temos gallegos que nunca puderam volver, nem tá nada, está aquí. Ainda hoxe o hospital garda as outras historias de emigración, desas que ninguén fala. Historias dos que non tiveron unha volta triunfal, nin se converteron en indianos, nin en empresarios máis ou menos acomodados que de cando en vez veñen de visita. Aquí están os que non cumpriron o soño de retornar. Benxamín procura que as súas visitas que non estén sós. A emigración fez comigo e con moitos. Nos tronzou a vida polo camiño. Nos fez homens de dúas terras. A terra en que nacemos con nosos pais e nais e a terra onde nós criamos unha familia, conquistamos unha muller e montamos un lar. Unha despedida triste no Porto de Vigo. Eu já sentía que eu estaba sendo arrancado das entrañas da familia.
país para una tierra que yo no conocía, no sabía. Mas levaba un sueño de comprar un corte, comprar una vaca para mi pai. Era el sueño de la vida. No era ese sueño, no era real. Porque después aquí, a noite cuando ia descansar, eu sonhava com a minha terra. É que a Espanha saiba valorizar aqueles que estão indo para lá, sejam de qualquer parte do mundo, porque foram eles que um dia nos receberam também. E cumpriste pelo menos um pouquinho um sonho, não? Cumpri. A vida... A vaca, o coche? Cumpri. Cumpriste o da vaca e o do coche? Cumpri. Cumpri. Tristezas, alegrías, historias de sueños rotos, pero también de sueños cumplidos, vaguas de emoción y música, música de pandeiretas que repinican para marcarle puntos y picados a nenos brasileiros que bailan en galego. Todo eso fálanos daqueles emigrantes que un día llegaron a la ciudad más antigua do Brasil. Daqueles nenos, como estos que ahora bailan, que con só 10 o 12 años ponían un pé no otro lado do mundo, valentes y mirando cara adiante. Aqueles nenos que levaron entre as súas pertenzas a música, as melodías que usaban para aliviar a memoria. Aqueles nenos que sobreviviron entre forzas opostas, a nostalgia e a ilusión no futuro, a morriña que levaban da casa e o axé que atoparon na bahía. Aqueles que nada máis baixar do barco quedaron ca cara de pasmadiños, seguramente unha cara parecida a que hoxe puxémonos.